sensación, xa que o resultado foi bastante cómodo, estivemos moi cómodas en todas as facetas do partido. Xa viñamos con boas sensacións do partido de Liga do sábado e hoxe foi un partido para seguir na mesma línea. Sempre temos os pés no chan, aquí na Copa non hai un favorito, a xente ven con moita ilusión e moi motivadas, saben que é un partido único, teñen unha bala que hai que aproveitar sempre. A verdade é que somos moi competitivas, non nos conformamos, sempre queremos máis e creo que eso é algo que todo o equipo ten en mente e por eso vamos todos a unha nese sentido. Moi contentos co resultado, sobre todo, pero con moi boas sensacións. A verdade, co equipo fixo un gran partido. As primeiros 10 minutos pois foi un poquinho máis igualado e a partir de aí pois eu creo que fomos claramente superiores a ele. A verdade é que o resultado 9-2 permitiu-nos facer moitas rotacións. E bueno, pois moi contento, a verdade é que moi contento. Moi